todo o alcanzado ao longo destes anos é grazas á tradición e ao legado familiar. Dedícome a isto desde os 14 anos, que empecé con meu pai e meus irmãos, que son un pouco máis vellos que a min. Empecé ao mar no 73, con 13 anos. E dende os 9 anos eu viña aquí a axudalle a meu pai a pasar o aparello na súa embarcación. De toda a vida, vamos, o sea, eu xa empecé dedicativo, xa era meu pai armador. Meu pai xa foi armador desde os anos 70, desde os 74 ou 75, por aí foi. E seguido na casa desde pequeno e cando acabei de estudiar, pois continuei. Pois empezou o meu pai e o meu tío no ano 83, creo. Bueno, desde aquela a distintos oficios, tanto a palangre de superficie como a palangre de fondo. Si seguimos, ahora somos 2 irmáns en activo, bueno, intentamos seguir ca tradición familiar. Meu pai e meu tío levan desde o ano 86 con barco, xa se dedicaban antes ao mar, pero empezaron como armadores no ano 86. E eu, agora desde que se jubilaron, sigo coa tradición familiar. O mundo do mar tuve en toda a vida, porque meu abuelo xa era mariñeiro, meu pai mariñeiro, meus tíos todos mariñeiros, meu abuelo tuvo 2 barcos, con meus pai e meus tíos. Bueno, a miña familia leva vinculado ao mundo do mar desde meu tatarabuelo, sendo mariñeiros, armadores, vinculados á pesca desde sempre. É unha tradición que ven da miña familia desde sempre. Meu abuelo dedicouse a andar ao mar, meu pai dedicouse a andar ao mar e é armador aínda actualmente. Bueno, iso ven de arraigo familiar. Empecé, bueno, da man de meu pai aí con fará uns 23 anos aproximadamente. Eu descendo de familia de xente do mar, tanto abuelo paterno como abuelo materno, como a padres e tíos, todos foron xente do mar dedicados á pesca. Viñera meu abuelo con outros señores para aquí para Burela, tiveron unha sociedade, despois independizáronse, e bueno, agora son a terceira generación. Bueno, a nosa relación co mundo do mar pois ven de tempos atrás. Somos unha segunda generación dedicados á carpintería de ribeira e carpintería naval. Pois eu creo que desde que nacín, porque, bueno, meu pai era armador, tiña un arrastrero no Buxidoro, e, bueno, despois tamén, por parte materna, meus abuelos tiñan un restaurante no Porto de Burela, entonces había moitísima relación, porque ao final estaba ao lado da cofradía, entonces sempre estaba cheo de mariñeiros, ao final era un bar de mariñeiros. Eu, por exemplo, xa veño dunha familia relacionada toda coa pesca. Meu pai foi mariñeiro, patrón dun barco toda a vida, miña mãe foi redeira, tamén tanto meus abuelos, bueno, toda a familia de mariñeiros. Bueno, vinculado co mundo da pesca estou vinculado desde que nací, porque vim para Burela, tiña 6 meses, e meu pai, cando vim, xa estaba no mar. Eu nací en Burela, e meu pai sempre foi mariñeiro. Foi unha maneira que me motivou a empezar ao mar moi noviño. Pois traballaba tanto meu pai como miña mãe, que foron os fundadores, con meu irmão, que leva traballando desde os 16, e despois uneuse miña cuñada, vale, a muller de meu irmão, e eu. Non creo que haxa naide que non se sinta un pouco orgulloso de que, gracias a que xente da súa familia anteriormente se dedicou a isto, pois axudou a que o pobo, non só os portos, senón que o pobo a día de hoxe é o que é, pois é de algún lado salir unhas cousas.